municipais, tal e como solicitamos no pleno do 8 de xaneiro, que, por certo, foi votado en contra polo Partido Socialista e o Partido Popular. O servicio de axuda no fogar, o Matadoiro, a contratación en clara baixa temeraria do servicio de bicicletas e agora Linosa. E seguimos sumando, non pasa nada, seguimos sumando. Se isto non precisa unha comisión informativa de seguimento das concesións municipais, que alguén me explique por que estamos falando do mesmo tema, da mesma cuestión, pleno tras pleno, pero con outros nomes diferentes, A veces falamos de Seralia e outras veces estamos a falar de Linosa, pero é exactamente a mesma cuestión. Concordamos coa moción e, ademais, reiteradamente pedimos información sobre esta situación nas xuntas de área. É certo que a empresa Linosa xogou coas traballadoras e, ademais, xogou con esta corporación, porque semana tras semana recibíamos largas e máis aplazamentos dos pagos que se lle tiñan adeverado ás traballadoras ata o día de hoxe, que se sigue adeverando un 50% dese salario no mes de decembro. É o momento de dar un paso máis, é o momento de dar un paso con valentía, vou redundar en palabras que se dixeron neste pleno, e con firmeza e que se faga depurar as responsabilidades de quen sexa. Concordamos fundamentalmente nun punto que nos parece trascendental na moción, que é o terceiro punto, no que se dixe que avancemos nos pregos que caducan o 30 de xullo e que, ademais, que se inclúa dentro desos plegos como causa efectiva da rescisión do contrato ou incumprimento da normativa en materia laboral, nomeadamente calquer impago ás traballadoras. Temos que facer políticas pola emerxencia social para dar resposta a situacións de urxencia, pero hai algo previo a todo iso, que é asegurar que as persoas que traballan non caigan en situación de pobreza ou exclusión social. As traballadoras da limpeza do servicio nos colexios teñen un traballo que a todo momento serviu para mantelas a elas e as súas familias. Loitemos antes de facer medidas de protección social, loitemos polo que os dereitos laborais e salariais dos traballadores se cumplan. Loitemos como unha das nosas prioridades máximas para non